Benvidos, benvidas a Gastrolá Parousa, benvidos, benvidas á cociña do meu querido Miguel Mosteiro. Os meus brazos, Miguel. Como estás? Hoxe a cousa vai de peixe, pero non dun peixe calquera. De que peixe vai, Miguel? Pois de lubina de segunda, bueno, chamado muxe ou muxo. O muxe, muxe ou muxo. E digo eu, que necesidade había de cociñar un peixe que tamén é coñecido como cabezudo ou limoso? O nome xo di todo, Miguel. Pero hai muxes e muxes. Hai un muxe que todos vemos nos portos e demais, que sí que son que están a chupetear un pouco de todo, e hai os muxes de altura, que estes veñen barcos de altura, e que son limpos, que son... É unha carne maravillosa. Hai que deixar claro que isto non son os muxes que vemos nos no porto ali comendo toda a porcallada, non. Non son eses muxes, non. Son pescados en altura e teñen, pois, outras propiedades. Moi boas. E valo cociñar de dous xeitos diferentes, non? Sí, imos a demostrar que é un peixe maravilloso e que na zona toda de Valencia, no Mediterráneo, consúmese moito. Ali chaman lisas e ali consúmese moito. Nós imos facer... Pero ali consúmeno porque non teñen outra cousa. Pero coa cantidad de peixes ricos que temos aquí, Miguel, eu vou confiar, vou confiar. Como vas preparar? Que che vou sorprender. Pois mira, imos facer dúas receitas, como ti ben decías. Imos facer un muxo enteiro ao forno, simplemente con un poquinho de aceite, xa está, sal. E logo imos facer un salpicón de muxe. Peña, pois arrancamos, non? Pois mira, imos con este, mira, xa temos aquí a auga xa a quentar, un poquinho de sal, imos engadir estas verduriñas para que lle den un poquinho de sabor tamén a este caldiño donde imos a cocer o muxe. Porque imos cocer o muxe para facer o salpicón, non? Para facer o salpicón. Moi ben. Vale, imos a abrir este muxe como, así como un libro para o forno. Vale. Vaya, que imos facer as dúas receitas ao mesmo tempo. Sí, imos cas dúas e imos porque nos vai levar cada cousa o seu tempo. Estamos en multifunción. Estamos aquí. Hoxe aquí, con Miguel Mosteiro. Dúas cousas a un tempo. Para que logo se diga cos homes, Hombre, cando queremos facemos tamén dúas aves, Efectivamente. Isto leva un pouquiño de traballo, pero xa non lo pode facer o noso peixeiro de cabeceira e... Vale meter ca cabeza de todo. Así, fíxate como está, así enteiriño, simplemente. Ten unha carniña branca. Xa chixen como a lubina de segunda. Mira, engadimosle así, un pouquiño de sal e imos a engadir por aquí. Eu sigo dicindo, habendo robaliza, que te vas comer un muxe. Pero eu confío no resultado final. Podo che dicir que hai moita xente que ten comido muxo por lubina. É sen sabelo. É sen sabelo, por eso che digo que unha pizquiña de aceite... Que é un peixe de calidade, simplemente. Ti defendes que é un peixe de calidade. É un peixe de calidade que eu levo comido desde rapaz, de moito este muxo. É un peixe que mercado na Praza Bastos de aquí de Boiro e que habitualmente o hai nos mercados, sempre que hai de altura. Moi ben. Imos con el pa o forno. Vale, canto tempo vas fornear? Pois nada, isto imolo ter máis ou menos a 200 grados, máis ou menos uns 10 minutiños. 10 minutiños a 200 graus. E ímonos poñer agora a cocer o que nos fai falta para facer o salpicón. O salpicón. Veña. Temos aquí o peixe, xa temos aquí a auga xa quentiña. E cocemos o peixe coas verduras. Cas verduriñas, hai que ferva. Non ten que ferver moito tempo. Aí, con tal de que bote tamén, que cambie de cor, que se poña blanco, que máis ou menos son 5 ou 6 minutos. 5 ou 6 minutos teríamos este resultado. Este resultado. Xa temos aquí. Aquí temos o muxe cocidiño. Sin espiñas. E agora procedemos co salpicón, non? Ben, pois fo salpicón, mira. O muxo xa o temos limpo, simplemente imos a desmigalo así, desfacelo un pouquiño. Xa ves que ten unha carne moi tersa, unha carne blanca. É seguro que de prezo tamén está moito máis asequible que outros pescadiños. Pois mira, este sole rondar 5 ou 6 euros o kilo. O sea que é un peixe moi económico, é un peixe moi saboroso. Muxe 1, Adrián 0. Polo de agora xa vou tragando, xa me vou convencendo. Pois mira. Porque por 5 ou 6 euriños un peixe así hai poucos. Hai poucos, e mira. Témolo desmigallado. Temos aí, eso, temos por aquí un pouquiño de cebola. Cebola, veña. Imos a picar un pouquiño esta cebola, ben picadiña. Miguel, ti se queres que faga algo, sí, non mo digas, vale? Vale. Pero probar has de probar, verdad? Home, sí. Ben, pero se queres que faga algo non mo digas porque o fasti mellor. Quero dicir, tampouco hai necesidade de eu... Non te creas, eu... a amosar as miñas carencias, non hai necesidade. Eu sei que ti cando te pos... Sí, cando me poñes... Un poquinho de... do que che gusta a ti, que como eres pai...
Pois ovos. Ovos, xa os podes comer. Os que somos pais comemos moitos ovos. Así que, bueno, hoxe en día xa todo o mundo sabe que pode comer moitos ovos, que non é como antes. Que antes dicíase que se o colesterol, que se non sei que. Que un ovo á semana, casi que eso, nada. Ahora ovo, pura proteína, vai directo. Din que é un dos alimentos máis completos que temos na nosa dieta, O ovo, claro que sí. Dous ovos relados botaches, non? Sí. Agora, un poquinho destas verduriñas, temos aquí verduriñas que estemos encurtidas en vinagre. Vale. Temos pepinillo, temos un pouco de cenoura. Perfecto. Vale, temos aquí para meterlle, porque lle van a dar ese punto de crunch, tamén ese puntiño de vinagre que tanto me gusta. Que maravilla, a min todo encurtido é unha cousa que me chifla. E agora, mayonesa. Bati que bate. Un pouquiño de mayonesa e agora mesturamos todo isto. E mira, xa verás. Mira, mira. Mira para aquí. Mira para aquí. Xa teríamos o salpicón, mira non? que salpicón. Non me dirás que ti che presentan estudiante non che dixen que é un muxo e non comes maravilloso. Isto xa se pode comer? Xa se pode comer tal cual. A ver. Faime caso. Que tal? Mentas ti probas e tes que decir que tiña eu razón. Vouche decir que ten un toque a lubina. Ten razón, ten un toque o robalo. E cando ten razón hai que darche. Eu non sei se ti non serás... Darlla, porque Miguel vanse arriba, pero ten razón. A verdade é que é terso, ten moito sabor, é moi agradable en boca. Mira, estes alliños, botámonos aquí nun pouco de aceite. Perfecto. Vale, para dourar, para... Porque xa estamos en modo forno. En modo forno, xa pero sacamos... eu quero, compañeiro, antes de que amoses o do forno, que lle botes outro vistazo a este salpicón, que isto é unha maravilla. De verdade, se podedes facedeo, porque está ben rico. E agora... O noso... O muxo ao forno. A pinta o muxo ao forno, e temos aquí un segredinho, que este aceite, cos allos, e con un pouquiño de vinagre. Moi ben. Este, botamos así por riba, vale, por aquí. Así. Entón, fretiche los allos nun pouco de aceite e ao apagar o lume un chorriño de vinagre. Un chorriño de vinagre, sí, para que hai que esperar que enfríe un chisquiño para que non salpique eso. E vouche dar un garfo porque sei que tes moitas ganas tamén de probar este muxo ao forno. Se insistes. Veña. Se insistes. Veña, bóala. A ver, que pinta espectacular. Mira que carniña. Recordamos, 10 minutiños ao forno a 200 graus. A 200 graus. Cun poquinho de aceite e sal e logo este amoado, podemos decir, este aliño de aceite, allo e un chisquiño de vinagre. Un pouco copiando nosos primos vascos que o fan e que... Dime. Como está, Miguel? Dime, ahora, dime si é verdad. Palabra fea. Si no vas a mirar con outros ollos eses muchos que andan por aí. Capitán, espectacular. Temos peixes na nosa costa, moi ben de prezo e que podemos comer habitualmente, están boísimos. Temos que sacar eses prexuicios que temos moitas veces deses peixes. Muxe 2, Adrián 0, non digo nada máis. Grazas, Miguel. Grazas a vos.